Día, hoxe gustaríame falarvos dun tema que, aínda que usamos a diario, moitas veces non tratamos coa atención que se merece. É o emprego do correo electrónico. O correo electrónico é unha ferramenta fundamental no ámbito persoal e profesional, porén tamén pode converterse nun risco se non se emprega con responsabilidade. En primeiro lugar, é importante ser conscientes do contido que incluímos nas mensaxes. Non debemos compartir datos persoais innecesarios como números de documento, direccións, teléfonos ou información médica, salvo que sexa estritamente necesario, e sempre asegurándonos de que o destinatario é o correcto. E isto lévanos ao segundo punto: revisar sempre os destinatarios antes de enviar un correo e empregar con copia oculta, especialmente cando enviamos mensaxes a múltiples destinatarios. Outro aspecto é coidar a redacción. Un mail claro e respectuoso mellora a comunicación e tamén evita malos entendidos. Tamén é recomendable non abrir nin reenviar correos sospeitosos. O phishing e outros tipos de fraude aproveitan a confianza dos usuarios para obter datos persoais. Por último, lembrade que cada mail que enviamos deixa unha pegada. Actuar con responsabilidade non só protexe a nosa información, senón tamén a das persoas coas que nos comunicamos. Moitas grazas.